A principal novidade da Semana Santa de 2017 de Boiro será a celebración de dúas procesións durante o Xoves Santo. A diferenza do pasado ano, cando a Virxe da Soedade e a da Amargura compartiron o mesmo paso, a falla de acordo entre párroco e cofradía motivou que este ano as dúas imaxes saian por separado. A primeira dará comezo ás 8:30 da tarde e a continuación, unha vez finalizada, sairá a Virxe da Amargura acompañada polos cofrades. O cartel e libro da Semana Santa de Boiro 2017. Que este ano dedicámoslo á Virxen da Amargura, así que pedirlle que non chova para que poida salir e vela con todo o seu esplendor. Na súa intervención, o alcalde de Boiro gabou o inestimable labor da Irmandade do Cristo da Misericordia na organización da Semana Santa. Xoán Xosé Dieste apelou á unidade e á concordia en referencia ao conflito existente entre a confraría e o párroco como única vía para manter viva a celebración. En min está o defender o interés general de Boiro. Para min o interés general de Boiro é a xente de Boiro e o que xurde das iniciativas do pobo de Boiro independentemente dos distintos poderes. Xa o meu goberno, xa me conocedes, ou outros poderes de distinto tipo. Eu creo que o traballo o avala, hai unhas persoas que están, pero están na xenerosidade, na altura de miras, e na comprensión do interés general o facer posible que isto funcione. E se isto funcionará se o pobo está vivo. O alcalde destacou tamén o importante valor cultural que supón o mantemento desta tradición tan arraigada en Boiro, cultura e relixión que se traducen, sen dúbida, nun importante factor de atracción turística coa chegada de centos de visitantes á vila durante estas datas.